Son un pequeno xesto que poden supoñer moito. As técnicas de reanimación cardiopulmonar poden evitar mortes se se aplican de forma correcta. Para iso, alumnos do IES Miguel Ángel González Estevez de Carril aprenderon hoxe a saber actuar ante unha situación deste tipo. A iniciativa está impartida por profesionais de urxencias do Hospital do Salnés. No taller teórico-práctico achegan aos rapaces as claves para un soporte vital básico. Dentro do que a cadena de supervivencia, o soporte vital básico incluye 3 pasos que son o recoñecemento da emerxencia e activar o SEN, RCP precoz e desfibrilación precoz utilizando un desfibrilador externo semiautomático. Entonces, o que fixemos foi practicar estas 3 situacións. Son, en definitiva, técnicas moi sinxelas que todos podemos aprender, manobras básicas que, a fin de contas, serven para salvar vidas. Son unha serie de pasos moi sinxelos que todo o mundo pode aprender. De feito, un pouco a nosa loita que consideramos que isto debería ser asignatura escolar, se debería dar a nenos de 8, 10 anos xa no cole. Son 4 cousas básicas moi sinxelas de aprender que en unha xornada destas se poden aprender perfectamente e que salvan vidas. Hoxe os mozos deste centro aprenderon, por exemplo, a saber actuar ante unha persoa que está sufrindo un atragoamento. Primeiro sería controlar se o accidentado tose. Se tose, habería que animalo. Unha vez vemos que se está atragantando totalmente, colocámoslo nunha posición cara abaixo e realizamos 5 golpes. 5 golpes fortes. Despois de realizar esos 5 golpes, colocámonos por detrás, rodeámoslo entón, colocamos os dedos, situamos e facemos por debaixo do esternón xusto, para dentro e para arriba, 5 veces. Unha vez realizado ese movimento, podemos comprobar se botou o obstáculo que tiña na boca. Outra das claves é saber manexar a emerxencia para que a situación de nerviosismo non chegue a afectar o auxilio da víctima. Sí, ter o control o que sería de todos os espectadores, que como para que non interfiran no que é o traballo de salvar esa vida. Tamén o controlar o noso comportamento. Esta é a 10ª edición deste curso, unha formación moi necesaria porque, segundo din os expertos, se a poboación estivese adestrada nestas técnicas de auxilio, a mortaldade cardiopulmonar podería reducirse ata un 20%.